caliza outonal da decadencia, fogueira de chama amortecida, extraña lembranza desvaída, mar ilimitado de paciencia. Galicia bella, pobre herencia, pátria asoballada e ofendida, mágoa arrepiante, sometida a séculos de dor e impotencia. Chanta, no fondo, boa semente, impón o dereito de vivir e ergue a túa voz iradamente. Olla con firmeza o teu porvir, berra pola luz e pola xente e comeza, sen máis, a combatir.